Agustín Fernández Paz. Naceu en Vilalba. Foi escritor e profesor. Escribiu moitos libros. Un deles é Zaralda e o dragón. Todos os libros están escritos en galego. Foron traducidos a moitos idiomas. Catalán, castelán, portugués, coreano. Tuvo moitos premios no ano 28. Morreu en Vigo en xullo de 2016. Como se chama o conto que contamos? Zaralda e o dragón. E que pasaba co dragón? Os animais e destruían as casas. Quen facía eso? O dragón. Vale, entón que pasou? Quen intentou lotar contra él? La princesa Esmeralda. Princesa Ceralda. E que fixo? Que embarnouse de barro. E por qué? Para que non lo chegase. Para que non o cheirase. E que lle quería roubar? Las joyas de oro y o anel de luz. Así perdió las fuerzas. Así perdía as forzas. Vale, e cando o dragón descubriu que lle roubaran, que fixo? Botóume na boca. Enfadouse. E a xunto de quen foi? A mago. O mago. Le convirteu en príncipe guapísimo. Guapísimo. Acordádevos como se chamaba o príncipe? Xabín. Xabrín, verdad? E que fixo Xabrín? Que embarcou de la princesa Ceralda. Embarcou, verdad? Coa princesa Ceralda. Y se transformó en dragón. En o dragón. Os mariñeiros se tiraron o home pola borda. E que fixo o dragón? Botou a fume. Botou fume outra vez? Non, que fixo? Botou a cabeza ao mar e se hundió. Hundiuse, afundiuse, Sí, afogouse. afogouse. E a princesa Ceralda que fixo? Se quedou sen anel de luz. Moi ben. E volveu ao seu país? Sí. Gustou vos o conto? Sí. Moito, verdad? Sí. Vale. Que foi o que máis vos gustou do conto? A ver. Carlos, a ti que foi o que máis te gustou? A mí me gustó cuando os mariñeiros tiraron el tesoro. Que foi o que máis te gustou a ti, Pablo? Que la princesa era valiente. Que a princesa era valente. Y ellos tiraron o conto. E que foi o que máis te gustou a ti, Paula? La princesa. Unha vez había un dragón. Ese son eu. No garaxe dun torreón que quería ser unha estrela de rock and roll. Rock and roll, pipi. Enchufaba a súa guitarra, subía o volume do amplificador, e de toda aquela bisbarra era o terror. Como queira que o noso amigo Hola, amiguiño. non miraba o televisor, cada día ia descubrindo novas cancións. Ensaiaba
noite e día preparaba a súa presentación, Estou aquí. pois quería ser un rock and roll dragón. E cantaba o tutti frutti, o bamba bulu bamba lambambu, abaneando suas cadeiras, o chu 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 chu. E cantaba o tutti frutti, o honey honey, o baby blue. E así ian pasando os días, o sugar sugar, baby I love you. Cando chegou o día da estrea, a súa primeira grande actuación, todo o mundo ali que